primeiro encontro, breve encontro, en un pentaus luxuoso sobre a praia de Copacabana. É a festa do rebellón do ano vello. As mulleres vesten todas de branco, vestidos longos ou saias curtas por cima dos xoellos. Tamén os homes usan roupa branca de fino acabamento. E a Iemanjá, a deusa do mar, a quen todos homenaxean este día, manda usar roupa branca para dar sorte no ano novo. O home deixa o animado salón onde se ouven adocicadas músicas longs e vai para a terraza a sentir a enerxía do samba popular que sobe da praia. Non sabemos o nome dele, nen por enquanto da descoñecida que observa desde a penumbra. Ás veces saber os nomes non deixa entender ben a historia. Non se vai tirar lá embaixo, pois non? Non, non me vou tirar lá embaixo. Por que todo así, tan desesperado? Dica aquí en Copacabana, na noite de fin de ano, xúntanse máis de 2 millóns de persoas. Queríame certificar. Acabou de contar. Estaba chegando aos 900.000 cando me interrompeu. Oh, desculpe. Mas debe ser mentira. Ali, faltan 3. Odeio o fin de ano. O Natal é pior. Os dous son piores. Parece que é feliz. Eu? O povo lá embaixo. Sí, o povo sí, quen sabe por qué. Polo samba. O samba é o pai do prazer. Que estamos facendo aquí? Non me vai sorprender dicéndome que a dona da casa que por iso non pode abandonar a festa. Eu tamén vin ese filme. An Affair to Remember. Vamos aí, para mollar os pés na auga do mar. Na honra de Iemanjá? Na honra de Iemanjá. Desce no elevador, imaginando frases inteligentes para decer, espiándose furtivamente nos espellos. Cando saen o paseo de Copacabana, mergullan na multidão, vampiros burgueses, a sugar a enerxía inebriante do samba popular. Japoneses. Cumprimentanse formalmente coa man. Fan en París o que fai toda a xente en París. Van a almorzar nun bistró da Rive Gauche, comen escargó. Depois van ao cinema. Elevador para o cada falso ou a bout de souffle, non hai certeza.
Jeanne Moreau, Belmondo, Jean Sever. Depois, ao sair, van para o George V, o Hotel de Verde. Como sería o mundo cando o cinema non existía? Horrible. E aí, cando comezan, aínda sen saberen os nomes, a pactaren as cousas realmente importantes. Eu sempre vou para a cama de pixama. Entende por que quería vir para o meu hotel? É susto. Non usa... Usas pixama? Non. Que usas? T-shirt. Non tes? Non ten problema, durmo coa miña camisa. Vai ficar toda amasada. Non ten problema. Fío musical? Mellor sen música. Luz acesa ou apagada? Que prefires? Podemos deixar a luz do bañeiro acesa para podermos ver o rosto un do outro. É bon. Eu sempre veixo cos ollos abertos. É mesmo? Eu sempre fecho os ollos. Se abrir os ollos, pico virolla. Non está o virolla? Estás. Fecha os ollos. Eu non sei o teu nome. Nin é o teu. Sabrina. Robert. Eu non quero saber nada sobre a túa familia. Eu non quero saber nada sobre a túa familia. Fican unha semana enteira en París, o día e a noite xuntos. Toman baños xuntos, véxanse coa boca cheia de comida, de pasta de dentes, co rostro ensaboado. Ele fai imitacións de James Cagney, ela de Cid Charisse. Beben champaña, comen escargot. Depois voltan para cá. O pau dele fica esfolado e a buceta dela hinchada. Cando chegues ao Río de Xaneiro, telefona para este número. Son unha muller moi rica. Son un home moi rico. Por que dix iso? Por que me respondes iso? Mira, me canta. Vejo o Río de Xaneiro. Estou morrendo de saudade. Rio do mar, praia sem fim. Rio, você foi feito pra mim. Cristo Redentor, braços abertos sobre o Guanabara. Este samba é só porque Rio, gosto de você. A morena vai sambar, seu corpo todo balançar. Apreta o cinto, vamos chegar, abriando a pista, chegando e vamos nós. A terra. Como seria o mundo se o cinema non existisse? Horrível. Cando chegan ao Río de Xaneiro, combinan de ir a un cinema de tarde e depois, separados, van a un motel a pé. Saben como é? O motel dá dúas rúas, os amantes entran por portas diferentes e só se atopan no cuarto. Un motel modesto, sempre o mesmo, o Carpe Diem, que xamais sería frecuentado por ningún coñecido deles. Isto pasa a ser o programa das quintas feiras para Robert e Sabrina, o primeiro filme que asisten de maos dadas e Almas Perversas, de Fritz Lang. Dante estaba completamente enganado. Dante? O verdadeiro paraíso é un cinema para ver filmes antigos e un motel modesto para te comer. E non o que Dante dicía. Dante o futbolista? Dante Alighieri, o escritor. Les adivina a comedia, Sabrina. O filme mellor. Non digas máis, Sabrina. Estou a sentir ciúmes desa muller. Sabrina non era o teu nome. Quero que digas o meu nome de verdade. Non me importa como te chamas. Quero ouvilo da tua boca cheia de luz. Sabrina. Non son máis Sabrina. Di Paula. Paula. Outra vez. Paula. Outra. Paula. Oh.
como é lindo! E depois? Depois? Sim, e Paula, que mais? Só Paula. Entendo. O apelido é emprestado do marido. Quem falou que eu fosse casada? Mulher que só tão livre essas quintas-feiras é mulher casada. Os outros dias fago caridade para os pobres. Sou mulher casada, fai caridade para os pobres. A caridade é a única forma de adulterio socialmente tolerada. Podíamos nos encontrar en domingo. Ah, nos domingos vou comer churrasco con amigos. Eles fan piadas de pobres e portugueses, en cuanto eu só penso no teu pau a latexar dentro de min. Eu tamén son casado. O meu nome é Roberto. Non quero saber. Foi por acaso que na noite de fin de ano a miña muller estaba adoentada e insistiu en que fose eu só a rebellón. E ali estabas tú, por acaso. Por acaso, o meu marido tamén estaba doentiño. Isto é máis que acaso, meu amor. Roberto. Roberto. Estaba a espera dun nome máis... Máis... Diferente. Deixe ir eu para cima, Roberto. Casa comigo de verdade, Roberto. Roberto. I've been really trying, baby. Try to show the body's feet for so long. I know you feel, I can't feel you, daddy. Come on, oh, come on. Let's get it on. Let's get it on. Let's love me, baby. Teño que te contar unha cousa. Cando eu dixen que era rica, na verdade debía ter dito que o meu marido era rico. Comprei estes zapatos na Italia. Son bonitos. Son. Nos podíamos casar e ir morar na rúa do Desembargador Isidro. Eu procurar un traballo. Tú xa traballaste algunha vez? Tú sabes onde é a rúa do Desembargador Isidro? Non, mas non é difícil. O que non é difícil? Traballar. Moita xente o fai. Mas non teño experiencia. O meu pai mantívome sempre. Houve un tempo que pagaba a miña estadía en París. O mellor lugar do mundo para andar na rúa e para ir ao cinema. Tamén, pra... Depois, meu pai morreu cheo de débedas e eu fiquei na casa do meu irmán. Entón o irmán morreu. E tua mãe? Tamén morreu. Alguna cousa xenética? Non. A mãe caiu dunha escada. O irmán levou un tiro nun asalto. E teu pai? Meu pai? Si, teu pai. Ele matouse. Por... Si. Entón, se nos tivermos un fillo, pode nacer perfeito. Pode. Que ben, quanta desgraza. Podo ter pena de ti? Non gosto que teñan pena de min. Nin eu? Principalmente tú. Unha pouca chiña de pena? Non. Alugaron unhas caixas postais. Escreven cartas a decer pro outro o que non teñen coraxe de decer frente a frente. Ela non ten coraxe de falar cousas obscenas, nen nos máis altos momentos do sexo. Entón, escrevas. Temos aquí unha carta de Paula para Roberto. Acho que a vida é unha merda cando acordo no meio da noite e o meu corpo non doi. Entón penso en ti, agarrándome no elevador, no teu corpo de cabalo fodedor, no teu pau maravilloso que eu adoro chupar, nas nosas risadas, en ti contándome a mentira de que me enganache con unha garota loira. Eu non quero que me foda máis ninguén.
Tamén Roberto aproveita o papel para pôr as palabras que xamais diría de viva voz un outro xénero de obscenidade. Branca como un lirio, unha folla de papel branca como o sol. A brancura da pele é un ben escaso no Brasil. Os cabelos tan finos que se son xogados ao ar nunca máis caen ao chao. O teu ollar de égua árdega corta o meu corazón. Nas miñas noites en claro só existen a brancura do teu sartorio e do teu seio. É o fin do mundo. Nas cartas aparecen comentarios de cinema, encontros marcados, tediosos relatos do día a día. Temos no noso poder ata 51 das cartas que se cruzaron nos últimos meses. Chegamos a pensar que eran mensaxes cifradas, mas depois abandonamos esta hipótese. Continúa. Despois do teu irmão morrer, tú casas e vas vivir con ela. Non digas como se chama. A miña familia ten... Tiña un nome importante. O dela non. Foi un negocio. Non exactamente. Gostabas dela? Sí. Mas agora non gosto máis. Agora só gosto de ti. E os burgueses da familia dela, os que compraron o teu pedigrí, non se incomodaron con esas mortes todas? O suicidio. Sí, o suicidio. Ninguén soubo que fora suicidio. Pensaron que o carro caiu no precipicio por imprudencia. Non rachamos a carta de suicida do meu pai. E como foi que a familia dela gañou o diñeiro? Comezou coa avó. Debía ser contrabandista. Dúas xeracións non limpan o cheiro do diñeiro. E que pode limpar o diñeiro? Nada. A pobreza, tal vez. É o paradoxo de Epiménides. O único xeito que ten un rico de ser bo é ser pobre. Filme italiano de Francisco de Assis. Fratello sole, sorella luna. Cando coñeciches o teu marido, ele xa era rico. Sí, era o principal dos seus atractivos. E como foi que ele ficou rico? Comezou coa avó? Co pai. Quen debía ter casado coa miña muller era ele. Eu contigo. Mas el non quere estar casado con outra persoa. El só quere casar comigo. E a miña muller só quere casar comigo. Entón non paga a pena presentalos. Estás casada en comunión de bens? Estou. E ti? Tamén. O meu marido ten unha saúde de ferro. A miña muller ten unha saúde de ferro. E que podemos facer? Estás a pensar no que eu estou a pensar? Estou. Exactamente na cousa que eu estou a pensar. Creio que sí. Que horror. Di a cousa. Eu estaba pensando en facer un sorteo. Un sorteo? Sí. Ah! É unha boa idea. Non pensara niso. Estamos completamente loucos. Estamos. Tú debes ter contactos no baixo mundo. Ao final teu irmão foi asasinado por un bandido. Vou escribir neste papel ele. En este outro, ela. Depois, dobro. Barallo e escolles tú. Eu? Sí. Isto é unha loucura. É verdade. Ben, ensíname a deixar cos ollos abertos. Radio Sul Americana Paradiso 95.7 do FM. Músicas do Cole Porter. You the top. Tão patente que eu não sei mais falar. E já procuro até me calar para não me avalar. No mais bom, mostrar-me o som. Vou ficar só no ABC.
Mas se a cantiga é pouco antiga, talvez te diga como é você. Você é o museu do Prado. Você é meu supermercado. É a melodia de uma sinfonia de Strauss. É Copacabana ou de Shakespeareana. É Mickey Mouse. Paraíso ou torre de Pisa. O sorriso da Mona Lisa. Sou boy de banco, cheque branco, eu. Mas meu bem, se eu sou no véu, você é o mel. Você é meu Mahatma Gandhi. Você é meu Napoleon Brandy. Luz do sol que vai quando a noite cai na Espanha. É uma boa ducha, um cachê da Xuxa, o melhor champanha. É toque de Botticelli e Chicoque. Crazy Kelly. Sou só galão do multifilau da céu. Mas meu bem, se eu sou o fel, você é o mel. Você é o traído Martini. Você é filme de Fellini. É a graça da dança do pé de Fred Astaire. É uma obra-prima, é uma cuna rima, é demoiselle. Maradona, driblando a zaga, a sanfona, uau, uau, uau. Luiz Gonzaga, sou do mundo meu que esqueceu. Un estudo das cartas e das escuitas realizadas accidentalmente aos amantes axúdannos a elaborar a lista dos filmes aos que asistiron de maus dadas naquelas quintas feiras furtivas. Até un total de 37 filmes. Filmes como His Girl Friday, Sorry, Wrong Number, Arsenic and Old Laces, Una Jornada Particular, tal vez sexa mellor usar os títulos que tiveron no Brasil, Un Día Moito Especial, Pacto Sinistro, Bolo de Chocolate, Un Breve Encontro, Terra de Ninguén, A Bolacha da Sorte, O Homem que Sabía Demais, O que Terá Acontecido con Baby Jane, O Cobrador, un filme horrible, María Bonita, Rastros de Odio, Crime Perfeito, como non podía ser de outra maneira, e tantos, tantos outros. Seguimos a hipótese de que os filmes inspiraban os propósitos dos amantes, mas tentar establecer un vínculo entre os desexos expresados por eles e os argumentos e motivos dos filmes converteuse nunha charada imposible de desentrañar. Tamén estaba a charada de Stanley Donen en Paz Descanse. Aí está, sí, charada. E ten aquel eno que dous descoñecidos rozan as biqueiras dos zapatos e por iso comezan a falar. Poñense a falar, falan, unha cousa leva a outra e planexan un crime. Que horror! Por iso é mellor usar biqueira, zapato de biqueira curta. Lembras? Sí, pasan un tren. Pacto Sinistro, de Alfred Hitchcock.
É do libro de Heidegger, Strange to a Train. O libro é superior? Non. Odeio os esperantes. Eles cruzan os crimes. Por exemplo, eu mato o teu marido, ti matas a miña muller, e os dous casos temos alibi. Non fai falta matar os dous. Con matar un chega. E teremos diñeiro de abondo para gastar en París. E a cal dos dous? Onde están os papelciños cos nomes? Botei no lixo. Fai outros. Teño visto unha chea de filmes sobre este asunto e non hai un que acabe ben. Ela. E se procuramos alguén que o faga? É difícil encontrar alguén para reparar as torneiras do baño. É difícil encontrar alguén para limpar o pó dos libros. É difícil atopar alguén para poñer palliña na cadeira furada. É, ten que ser moito máis difícil encontrar alguén para matar a túa muller. É como atopar alguén confiable para facer a declaración da renda. É mellor facerlo de non. É mellor facerlo tú. Eu? Sí. Sabes disparar? Sí, claro, como todo o mundo. Seguiu a miña muller. Tocas a ti, como, como o pacto sinistro. É así. Está ben. Como vai ser o M.O.? O M.O.? O modus operandi. Vimos nun filme. M.O. Love me, leave me, oh, let me be lonely. You won't believe me, but I love you only. Already be lonely, then happy with somebody else. Ooh, not time, not time to ride. Time for kissing, not time is my time for just to reminisce. Regret instead of forgetting with somebody else. Oh, there'll be no unless that someone is you. I'm tempted to be in that fantasy blue. Ha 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 ha! Don't you love me? Don't worry tomorrow. I need today and give me tomorrow. Your love is my love. Your love is my love. There's no love. There's no love for nobody else. Oh. O mellor é na rúa. Que? Mellor é na rúa. Sí. Ela sai de cara. Eu sigo. Vai ao Carrefour comprar cogumelo para francés. Estaciono ao seu lado e digo: señora, pasa a favor. E bangue! Fódase, loura burra! Voume embora e levo o BMW chapiñado de sangue ao autolavado express. Non vai dar. E por que non vai dar? Primeiro, no Carrefour non hai máis cogumelo francés. É arxentino a fingir de francés. Que pamoña. E dois, a miña muller non vai xa máis ao supermercado. Levan a casa. Ela non sai nunca? Vai facer caridade á Igrexa Evangélica nas estas feiras. A cual? No centro, no antigo cine Esplendor. Meu Deus, o Esplendor non tiña virado cinema porno. Só despois das 10. Ata 7:30 é a Igrexa Catecumenal dos Apóstolos de Antioquia. Estás a morrer, estás a aprender. Pola mañá, área de emprendemento comercial. Polo liberalismo da escola de Chicago. Achegaste na escuridade do tempo. Pasa onde ela está a ver. Sábado. Chegaste por trás. Tiras unha danza. Esganas. Non digas o nome. A miña muller. Thank you.
Operación Cogumelo Francés está pronta. O que é iso? O nome código do que imos facer. Cando? Mañá é o día. Non, non. Teño unha cousa para che dicer. Conta. Estou grávida. De min? De quen vai ser, seu pamoña? Alfrediño é estéril. E que pensas facer? Vivo querendo ter un fillo teu. Mas se teño un fillo, Alfrediño mátame. Entón? Entón, poxa, a víctima ten que ser ela, non ela. Ele mata mesmo? Ele é louco por min. Entendo. Gostas do meu novo penteado? Por que non deixamos todo como está, Somos felices? Non. Non somos felices neste noso paraíso das quintas-feiras. É o noso fillo. Que fillo? O que está aquí dentro. Onde? Aquí, aperta. Tu estás máis flaca. Como no filme aquele? A muller entrega as chaves da casa ao amante. Ele entra na casa e bambi, mata o marido. Pim! Estamos completamente loucos. Estamos. Four for times, four for times. Just like to do things right, four for times. Or maybe I'll sigh, or maybe I'll cry. And if I die, I wanna try three, four, five times. Four, five times, four, five times. Just like to do things right, four, five times. Or maybe I'll sigh, or maybe I'll cry. But if I die, I wanna try three, four, five times. Four, five times, four, five times. There's a light, do things right, four, five times. Oh, maybe I'll sigh, oh, maybe I'll cry. And if I die, I wanna try three, four, five times. Four, five times, four, five times. O mellor día é o do seu aniversario. Sempre bebe moito e vai para a cama quase inconsciente. Como naquel filme, Piece of Cake. Lembras? Tens a certeza? Teño. Que día é o seu aniversario? Despois de mañá. Despois de mañá. Estamos na cima, é precipitado. A porta, a chave grande é a do portón de fora. A pequena da porta da casa. Nun edificio de apartamentos a cousa sería máis difícil. Ventaxes da vivenda unifamiliar? Deseñei unha planta da casa para ti. Sabías que me formei en arquitectura? Hai tantas cousas que non sei de ti. Ah, non exercín por causa do casamento. A muller sempre para por causa do casamento. Ui, ainda ben que admites iso. Os máis dos homes son insensíveis a esa problemática. Entras na casa. Vas por esa liña pontillada. Cuidado aí, porcelana chinesa. Iso son as escadas. Sobes. O noso cuarto é o primeiro do lado esquerdo. A porta nunca está trancada. Deixaste guiar na escuridade polo resonar de Alfrediño e... ¡Bangue! E tú onde estarás? Con Silviña en un nightclub. Tú aínda me amas. Amote. Non diminuiu nada? Aumentou. Non me abandonarás nunca? Nunca. Xuras? Xuro. Entón entras, escuitas o roncar do bébedo e mata. Meu amor, que palabra é esa? E que palabra de utilizar para decer matar? Sí, usa un eufemismo. Eu sei, mandar un bolo de aniversario. Un bocado longo. Pois está ben. Entras, entregas o bolo de aniversario e vas. Amasme. Amote.
Como en París. Más que en París. Na mañá que precede a noite do asasinato, a unha hora inadecuada para chamar a casa de ninguén, Paula telefona para Roberto. Aló? Olla, aquilo está cancelado. Aquilo... aquilo que... Só existe un aquilo nas nosas vidas. Queres decir que le sospeita? Cuidado, las líneas cruzadas. Sí, sí, claro, aquilo. O bolo. Sí, o bolo de aniversario, sí, sí, cancelado. Sí, sí. Mañana encontrámonos y yo conto todo. ¿Está? Está. Que foi o que pasou? Alfrediño chegou en casa na primeira hora da tarde e dixo que tiña unha cousa moi seria para me contar. E tiñalle unha sorpresa. Parabéns, Paula, para você nesta data. Ai, querida. Ai. Prepara un whiskyño para os dous, 60. Eu preparo as bebidas e sento na sala. Non sei por onde comezar. Comeza polo final. Esa frase tirachela de algún filme. Non, é a que ele utiliza para humillar os seus empregados. Polo final non dá, ten que ser polo principio. E o principio é o plano económico cretino do goberno. Queríanos arruinar. E que podíamos facernos financistas, homes de negocios. Encollernos ou pasar a acción. Encoller sería moi arriscado. O dólar podería chegar a valer menos que o real. Eu podía perderlo todo, non? Tiña que pasar a acción. Tiña que correr, correr, correr mesmo. Mesmo que fose para ficar no mesmo lugar. A correr, como a Alice. A correr. Que Alice? A do País das Maravillas. A de Carol? E quen é ele? O coelliño branco? Estou atrasado, estou atrasado. A correr eu e todos, a correr como a loucos. Prepárame outro whiskyciño, linda. Preparei dous máis. Pasou dous anos a correr como louco o meu coelliño branco. E sabes o que aconteceu? Eu non sabía. Non sei. Aconteceu que comecei a correr para atrás como un caranguexo esdrúxulo. Oh. Que é un caranguexo esdrúxulo? Xa te contei. El pensa que di cousas enxeñosas. Un caranguexo esdrúxulo é un caranguexo que ten a motilidade dun coello. Oh, que cómico! Estou arruinado. O banco vai fechar. Esta casa está hipotecada. A casa da praia está hipotecada. O BMW hipotecado. Os dous? Só o teu. Polo de agora, eh? Eu vou dar un tiro na cabeza. Le vai dar un tiro na cabeza. E os depósitos na Suiza? Evanesceran.
e Bernicera. O que exactamente quere decir iso, non o sei. A informática está a mudar a semántica. Iso é dun filme? Non, pensamento meu. Ele vai dar un tiro na cabeza. Ninguén dá un tiro na cabeza por perder diñeiro. E tú que dixeches? Estou moi desgostada pola falta de confianza que demostraste neste episodio, Alfredinho. Tú levantaste unha barreira intransponible entre nós. Eu preciso tempo para pensar. Teño que sair desta casa. Tú só sais desta casa morta, dixo ele. Non, falou calmo. Para onde vas? Para a casa da túa nai? Así, tranquilo. Sí. Até parecía satisfeito de verse libre de min. Ai. Fixen a mala e volvín para o salón, onde quedara a roer whisky. Alfredo, vou para a casa da miña mai. Chao. Chao. Así, deixo... Dixo chao e acabou. Sí. E tú foste para casa da túa nai? Onde é que vive? Na rúa do Desembargador Isidro. A nosa viaxe a Nova York, que para asistir á ópera ten de ser cancelada. Sempre podemos fingir de cegos. No Metropolitan só pagan $7. No sitio dos cegos non se ve o palco. Pamoña. E agora? Agora, o plano continúa. Ela... A túa gordiña. E agora o albo. O bolo de aniversario para a miña muller. Iso mesmo. Quen vai apertar o gatillo? Quen vai apertar o gatillo? Eu non podo entrar na túa casa como unha ladra. Oh, non tens coraxe? Eu fago un diseño da planta. Eu teño coraxe para matar cualquier un. Mesmo a ti. Se tú comeres a miña amiga Xiltiña, eu mato, mato mesmo. É preto como nos filmes. Se ti non das un bolo de aniversario para a miña muller, seremos pobres para sempre. E sabes que a pobreza mata o amor? Filme italiano. Como será o mundo sin diñeiro? Horrible. Ir a restaurantes que non precisen reserva. Se non só comemos sándwich de queixo e coca light. No motel. Mas en París non era así. Sempre teremos París. Escargots, ostras, champán, bouillolés novísimo. Facer compras en ver antes o prezo. Oh, nin antes nin depois. A presentar American e asinar sin ver. Horror é ter de preguntar o prezo antes. Como será o mundo para nós sen diñeiro? Horrible. Roberto, eu voltei para onde Alfrediño con pena dele. Foi para a casa da miña mãe chorando e eu fiquei co corazón doendo e a miña mãe tamén ficou con pena dele. Vas deixar o teu marido agora que ele ficou na miseria? Eu sentime mal con iso. Agora non temos nada ao un co outro. Estamos a dormir en camas separadas, en cuartos separados. Eu fun pro cuarto que dá pro Magnolio do Sardín. Dixen que lle axudara a pasar esta fase, que non era máis a muller dele, que agora era unha irmá. Ele aceitou esta situación, dixo que lle era bastante estar ao meu lado para se sentir feliz.
Estou morrendo de saudades. Quero terte dentro de min. Vámonos ver na quinta feira. Estou chea de tesón por ti. Amo-te. Ah, infinito delirio chamado desejo. Esa fome de afagos e beijos. Esa sede incessante de amor. Ah, esa luta de corpos suados, ardentes e apaixonados. Não tire a roupa, irmã Paula. Irmã? Oh, irmãzinha do coração de Jesus. Ah, estás bravo comigo? Não. Deixa-me. Ter pena do homem que nós íamos matar. Estás mesmo bravo comigo? Não, estou, porra. Mas estive a pensar muito nesta vossa segunda lua de mel. É preciso que alguém morra para que o nosso amor viva. De que filme é isso? Do filme da nossa vida. Ainda não se sabe o final. Deixa eu te dar um beijo. Uso. Estou de olhos abertos. Não vês? Estou de olhos. Estás. Então deixa-me eu fechar os olhos. Teu beijo é a melhor coisa do mundo. Se temos um pouco de paciência, nós vamos casar, vas ver. Eu mato a tua mulher, eu mato o presidente da república por ti. Arremete fundo, meu amor. Fodedor, eu amo-te. Cara tenue consumido, a mim e a tudo que eu quis. Os seus olhinhos infantis, como os olhos de bandido. Ah, esse cara tenue consumido, a mim e a tudo que eu quis. Seus olhinhos infantis, como os olhos de bandido. Ele está na minha vida porque quer. Eu estou para ter e vier. Ele chega ao anoitecer, quando vem a madrugada. Ele some, ele é quem quer, ele é o homem, e eu sou apenas uma mulher. Ah, esse cara tem me consumido, a mim é tudo que eu quis, com seus olhinhos infantis. Como os olhos de bandido. Ele está na minha vida porque quer. Eu estou para ter e vier. Ele chega ao anoitecer, quando vem a madrugada. Ele some, ele é quem quer. Ele é o homem e eu sou apenas uma mulher. Alô? Roberto, quando saí ontem da casa para fazer compra, houve um tipo que me seguiu o tempo inteiro. Não posso culpá-lo. Não era um desses idiotas tímidos que seguem as mulheres pela rua. O sujeito não queria que eu o visse. Estou preocupada. Tens certeza? Plena certeza. Como era? Não sei,
Andaba con un capacete en la cabeza. Tengo una moto. Como un inspector Clouseau. ¿Puede tener a ver con aquel papel que asiné? ¿Qué papel? Xa te contei, o papel que Alfrediño me pediu para asinar. Non contaxe nada disso. Contei? Non. Que si, sí, contei. Paulinha. El só me chama Paulinha cando quera algo de min. Ben, ben. Preciso que me asines estes papéis. Podes ler, non ten nada secreto. Estaba en inglés, inzado de termos xurídicos. É a nosa conta na Suíza. É para que no caso de falecemento de algún titular poida ser operada polo outro. Eu non sabía que tiña unha conta en Suíza. Ti non asinaras antes papéis relativos a esa conta? Eu sempre asinaba os papéis que Alfrediño me daba sen ler. Confiaba no meu marido. Eu xa asinei, ves? Se pasara algo, se eu morrer, e xuro que estou con vontade de morrer, este restiño que é pouca cousa é tudo para ti. Obrigado, linda. Paula. Oh, Paula. Sí. Sí. Ele dixo así: se eu morrer. Sí, se morrer el. Ele está doente. Continúa cunha saúde de ferro. Entón? Non estaba a falar da súa morte. Pois non. Que extraña coincidencia. Coincidencia? En cuanto nos tramábamos a súa morte, ele tramaba a morte túa. Non podo imaginar a Alfrediño queréndome matar. E pensas que ele te pode imaginar querendo matar? Tamén está a historia do envelope pardo. Todos os meses chega enderezado para ele, sen identificar. Onte tamén chegou. O selo é de onde? Non conseguín ver. Había un filme así, non había? Montes deles. Hai máis filmes de marido querendo matar a muller que de muller querendo matar o marido. Como sería o mundo se o cinema non existise? Non se entendería nada. O filósofo Adorno decía que sempre que saía do cinema sentíase máis parvo. Imagina se o filósofo Adorno sae do supermercado. E chamase mesmo Adorno. Mesmo? Que ornamental. Consigues despistar o teu asasino e vir ter comigo? Ainda non sabemos se é un asasino. Vamos a chamalo asasino, na espera dun nome mellor. Que pamoña. Eu amo-te. Sinto teu fillo a crescer na miña barriga. Consegues despistala? Consigo. Ben. After you've gone, won't let me cry. After you've gone, it's not nighing. You feel blue on, you feel sad. You missed the best bell you ever had. There'll come a time when you regret it. There'll come a time when you forget it. Someday, when you grow lonely, your heart's break like mine and you want me only. After you've gone, after you've gone away. Deitanse vestidos e abrázanse con ardor. Roberto sempre admirou o desprezo de Paula polas roupas caras nese momento de paixón. Beixanse, ele de ollos abertos, ela de ollos fechados. Roberto morde as bochechas de Paula. Dámbelle o pescozo e abrázase nela como a un urso. Ela abre camiño para que ele entre no seu corpo. Meu amor, ti que adoras foder comigo. Rolan pola cama larga. Ele fica en riba dela, ela fica en riba dele. Di que me amas. Ele di tudo o que ela quer que lle diga. Cando ela goza, o seu corpo languidece en sosego. Cando ele goza, un tren de ferro pasa por encima dele e urra como a un animal ferido de morte.
significa nada. Como que non significa nada? A miña menstruación non veu. Iso que ten que ver? Fixeche esa prova? Unha muller sempre sabe cando está grávida. De que filme iso? Por que non faz o teste? Temos cousas máis importantes que facer. Este é o momento de decidir. Matar o meu marido, matar a tua muller, escapar dun asesino. Iso si é cinema. Mañá eu agarto do diante da tua vivenda unifamiliar. A 6 horas ti saís da casa. Paras un taxi, eu agarto que arranque o cara do capacete. Corto o seu camiño e digo: "E cara, esa muller está grávida." Encontrei o envelope pardo. Que che custa facer o teste? Non ouviche? Encontrei o envelope pardo. Conta. Dentro tiña un extracto da conta de Alfredo de Almeida e Paula Freitas no Barclays Bank. No valor de $3,377,700. Ah, a conta da Suiza era na Inglaterra. Eu debía sospeitar. Alfrediño ten manía de Inglaterra. Se compra zapatos na Inglaterra? Paula Freitas. Por que non usas o nome do teu marido? Porque non quero. Hai máis cousas que non sei de ti. Meu pai era masón. Que máis? O meu diploma do máster é falso. Todo o mundo estaba comprando e eu comprei tamén. E que máis? Ás veces finxo que gozo. Por que? Porque cando eu digo estou gozando, tú gozas. Eh? Adoro verte gozar. O tren a pasar por riba de ti. Orgasmo é un accidente do itinerario. Non sobre valores. Que máis? Máis nada. Ah, sí. Gosto da música nordestina. No. Sí. Oh, que horror. E que máis? Agora acabou mesmo. E que cousas non sei ao teu respeito? O meu pai matouse. Iso xa o sabía. Odeio Hitchcock. Xura. Odeio o cinema de Sir Alfred Hitchcock. Tú dixoche que gostabas. Tú es fan do tipo. Tiña medo que me abandonase se dicía verdade. Odeio os pásaros, escribe perfecto, psycho, encadeados, vertixe, todas. Nin Rear Windows. Nin Rear Windows. Isto é un shock. Non estaba a espera. Esculpa. Que máis? Papel aquela loira. Despois de coñecerme? Non, non, non foi ben exactamente despois. Un home mentiroso é como un home terxiversador. De que filme iso? Se non foi ben exactamente despois, tampouco foi ben exactamente antes. Foi ben exactamente cando? Pois na zona limítrofe. Hai unha sutil diferencia. Toda marca de territorio ten un área que se chama el Terra de ninguén. Conto furado. Escuita ben. Se tú fas iso de novo, se tú fores á terra de ninguén a papar loiras, eu mátote. Podes matar. Eu non quero saber máis de muller ningunha. Se Lilian guisa se olla diante miña pedíndome que a pape. Non a pape. Grace Kelly na parte de atrás dun taxi. Nin fodendo. O que máis? Você é miña piga, miña flor, meu amor. O que máis? Nada. Ah, sí. Os 18 anos peguei unha blenorraxía. O que é iso? Unha enfermedade venérea. Foi cunha puta? Non, unha moza de familia. Ah. O que máis? Na universidade fun parte do grupo de teatro. Especialicéme en imitar a Cagni. Queres ver? Non, Cagni xa vin. Imita outro. Amiga! Amiga! Béixame, monstro! Sí. Que
quero ver o tren a pasar por aí. Sentimental mood. I can see the stars come through my room. Why your loving attitude? You make my paradise complete. Ese día Paula sobe nun taxi no fin da tarde e vai visitar a súa amiga Xildiña. O tal motociclista segue a Paula e Roberto segue ao motociclista. O motociclista para perto da casa de Xildiña e fica por ali, apalpando a todo momento unha bolsa preta que ten na barriga presa por un cinto. Roberto aproxímase do tipiño e comeza o plano minuciosamente ensaiado no cuarto do motel, inspirado nun filme de gángsters. Estamos a seguir a mesma muller. Que muller? A gordiña do cogumelo francés? Oh, Paula, faz favor. Va ben, perdón. Outra vez. Ela non é gordiña. Ai, non. Estamos a seguir a mesma muller. Que muller? A de cabelo preto que entrou naquel edificio. Non sei de que muller me estás a falar. Ah, non? Se toca o revólver, é home morto. Non vai dar. Vas ver como vai dar. É túa. A moto. E que é que me coñece, señor? Nada. Pero temos unha cousa en común. As motacas. É túa? Miña, sí, con papéis e tudo. Nunca viron a Harley destas polo Brasil? Pois... non. Pois non que? Non está a venda. Tú traballas en que? Sou despachante. Despacho encomendas. Que cousa? Eu tamén. Dou de baixa quen faga falta. Eu tamén. Vou dar o meu cartão. Non trouxe. É un cartón simples, sen luxo. Ten escrito Paladín. Ten revólver, pode viaxar. Onde lo vin eu iso? Tirei daquel filme. Que filme? Daquel. Estamos a seguir a mesma muller. Que muller? A de cabelo preto que entrou naquel edificio. Tira o mazo de cigarros da súa camisa baiana e caxea polo lume. Estaba topado. Coñecíalo. Non frecuentamos os mesmos ambientes, querida. Non me está a sentir calor con ese capacete? Nunca tiro o capacete. Nunca? Nunca. É para dormir? Para dormir, sí. Como home elefante. O meu nome é Gumersindo. Gumersindo. É do río? Non é do río. Pois do río. Non interesa.
Por que está a seguir a muller do cabelo preto? Para matala. Para matala? E canto é que te van pagar? 500. Só? 1.000 dólares. 500.000 dólares, por non deixar traza. Oh, esa muller é quente. Mais quente do que pensa. Estúpido, pamonha. E a ti? A min que? O mundo está cheio de xente mesquiña. Sí, canto máis teñen, máis mesquiños son. Canto. Non posso descer. Tampouco que tens medo. Gumersindo non ten medo de nada. Gumersindo ten medo de descer, que lle están a pagar un zurriche. É moi humillante. Vai, vai por aí, vai, vinxar a outra esquiña. O cara tira o capacete e seca o suor. Foi aí que entendí por que non quería mostrar a cara, coitado. O que tiña? Tiña como, así como, como picado da variola. Infeliz. Sabes unha cousa? Vou deixar que fagas tú o traballo. Despois, eu teño que cobrar. Maravilla. Pasa o ver. Agarda aí, ainda non rematamos a conversa. Non sei o seu nome. Xa dixe. Paladino, Paladino. Tenro. Eu tamén podo deixar faceres tú o servizo e despois cobrar, eh? A mesma maravilla. Mas non é o mesmo cobre, ti sigues a gañar unha merdeta. Eu non sei para que me metí neste oficio. Vou deixar que pagues tú o servizo. Somos colegas. Os colegas se ajudan, non se ajudan? Ah, ajudan, sí, claro. Pois tú pensas, como é que eu te toquei? Como sabía que ti andabas a seguir a muller do cabelo negro? Como sabía que foras contratado? Estás me atrapallando. O xeito que te contratou foi o mesmo que me contratou. Ah, é porque fixo iso, está tolo. De tolo non ten nada. Pensou que eu non ia dar conta do recado. Non gustou que vises o rostro dele. Eu non vi o rostro dele. El dixo que ti sabías demais. Eu sei eu demais. Sabe o seu nome, se te apaña? Non sei o seu nome. Queres saber a verdade? Chuta. Não vai chorar. Chuta. Ele pediu para eu te matar. O quê? E eu te sabe disso? Eu mato minha vinho, filho da puta, através do caralho! Toco meu ferro, enfio no roxinho dele, deixo todo o rifado na merda dele! Não estou a falar do Teté. Do outro, do... Lo que sou o Teté como intermediario. Eu non sei quen é ese tipo. Teté dixo que o apañou no calzadón en Ipanema. Entrou no coche dele pensando que o cara quería sexo, mas non quería sexo. E falou pro Teté se tiña alguén de mal para apagar unha muller. Xa eu apagar un tipo pro Teté. Entón Teté puxo preso, o amigo dou a primeira parte da grana, o enderezo e o retrato da muller e dixo que a segunda parte do diñeiro era para cando a cousa estuera feita. Onde está o retrato? Por que te vou dar o retrato? Ves aquel suxeito ali parado? Parece un chofer, non parece? Ele está comigo. E ves ali outro, na esquina, o carro vermelho. É da miña equipa. E o músico. Tamén. Estás empapado en suor. Pareces un sorbete derreténdose o sol. Eu teño unha 45 nesta bolsa. O volume é de 38. Antes de abrir a cremalleira, xome morto. Eu non sei quen é ese tipo, e Teté era de noite, non? E pediunos tamén para que apaguemos o Teté. Sabemos onde anda vestido de muller, arrandeando o rabo, a quentar machos. O retrato. Está aquí na bolsa. Eu tiro. Estou a colaborar, eh? Queres un consello de veterano? Oh, cara, a xente está no mundo para aprender. Pira. Que? Xome. Dí o Teté que pire tamén. Tedes a primeira parte do diñeiro.
Eu vou dizer que vos liquidei. Este consello de pai para filla. Non quero ver máis a túa cara. Non topes comigo. Se me ves, cruza a rúa antes. Obrigado, señor. Esquece meu nome. Falei cuspindo as palabras e poñendo caretos. A miña mellor interpretación de gánster. Paredes un sorbete derreténdose o sol. Antes de abrir a cremalleira, ese home morto. Tiramos esta foto na festa do noso aniversario de casamento. Cortouna. Estou triste. Oh, non. Triste non. Triste, non paga pena. É aborrecido saber que teu marido está querendo matarte. Xa o sabías. Non tiña certeza. Porras, eu sempre o tratei ben. Cando está doente, coido del. Non dixo que ten unha saúde de ferro. Unha vez partiu o brazo. Eu amalloaba o zapato del. Usa zapatos de amallos. Xa cho contara, comprados na Inglaterra. Esquecera. Sempre fun unha boa esposa. Económica, dedicada. Só fago cousas que ela aproba. El non gosta de carne de porco. Na casa non entra carne de porco. El non gosta de telexornal. Eu non vexo telexornal. Non quere que vista de vermello, non visto de vermello. Non quere que beba, non bebo. Só vou ao cinema. É o único. Agora querme matar por 4 míseros patacos. Relación marido-muller é iso mesmo. Non hai marido que non alimente o soño de matar a muller. Meu Deus, por diñeiro. Por diñeiro, por ciúme, por cansanzo, enfado. Enfado? Fastío, noso, repugnancia. É o principal motivo. As mulleres tamén senten iso polos maridos. Na última viaxe con Alfrediño, non houve un momento sequera que eu tivese tesón de facer amor con ele. Nen el conmigo. Eu só pensaba nos restaurantes, nos viños, nas comidas. Os intestinos pasaron a ser máis importantes que o corazón. O intestino nunca dorme. O intestino del pasaba a noite acordado facendo barullo. Mas o penis estaba sempre adormecido. Cando a muller se afasta un pouco do marido, toma perspectiva. Pasa a notar a barriga saliente del, as historias repetidas, o penis flácido, o cheiro alcohol. Aburrice. Eu só vexo filmes bons. Que horror, os filmes bons. Quen só ve filmes bons non gosta de cinema. A muller que ama non ve nada diso. Eu non vexo nada diso en ti. Porque o meu pau está sempre duro. O teu mínimo sexto. Tu crees que era mellor antigamente? Cando non sabíamos nada un do outro. O misterio era estimulante. Mas a falta de confianza. Está duro mesmo. Ben, di que adoras foder comigo. Adoro foder contigo. Di que me amas. Amo-te. Just friends, lovers no more. Just friends, but not like before. Then I would have been, but not to kiss again. Seems like pretending, an innocent end. Two friends drifting apart. Two friends, but one broken heart. We laugh, we laugh, we cry. And suddenly they've died. The story's ending. But we're your friends. As circunstancias que a rodearon a morte eu
para sermos exactos, desaparición do empresario carioca Alfredo de Almeida após o pavoroso accidente de tránsito na avenida Niemeyer entre o Leblon e São Conrado, non están por enquanto completamente esclarecidas. O BMW topo de gama saltou as defensas de cimento e estourou no ar antes de se calcinar completamente no arrecife que protexe a histórica autoestrada. As empresas do Sr. Almeida estaban próximas á falencia e todos os seus bens hipotecados. Esta circunstancia descarta a súa viúva, a señora Paula Freitas, como presumida beneficiaria da morte do marido. Ela e o seu amante, don Roberto de Vasconcelos, foran investigados telefónica e epistolarmente, mas estas pesquisas resultaron decepcionantes a efeitos da investigación criminal. A esposa do señor Vasconcelos recuperou o seu nome de solteira, Luciña da Silva, e ingresou nunha comunidade religiosa no Marañao despois de entregar toda a súa fortuna á Iglesia Evangélica dos Apóstolos de Antioquia. A situación de indixencia a que se viron expostos os amantes levounos a vivir canai de Paula na rúa do Desembargador Isidro, e Roberto tivo que procurar traballo por primeira vez na súa vida. Agora é acomodador no Cinema 10, na Tixuca. E o único crime que comete é ingresar sen billete do cinema a señora Paula. Cando a mãe de Paula vai ao ensaio do bloco de samba, eles comen sándwich de queixo quente, beben coca light e arrebolan polo diván dicendo: adoro foder contigo. Como sería o mundo se o cinema non existise? Amote. Carpe diem.